De novo, con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Fernando Pérez, portavoz do Partido Popular no Concello de Caldas. Moi boa noite, benvido, señor Pérez, como estamos? Boa noite, moitas gracias, esta casa é sempre un placer. E a casa de todos, tamén da súa. Moitas gracias. Bueno, hoxe vimos a falar, lóxicamente, aos veciños de Caldas, tamén ao resto da audiencia, dende o punto de vista do análisis do Partido Popular da xestión municipal dos últimos 3 anos que van deste mandato. Pero antes me gustaría que fixera un pequeno apartado porque o alcalde actual só leva 15 meses, entrou en decembro do ano 24. Entonces, que balance lle fai a él e a súa, digamos que o seu pacto, o seu acordo de goberno que ten que gobernar co Bloque Nacionalista Galego porque non ten maioría absoluta? Bueno, nos ganamos as eleccións con moitísima claridade, hai poucos concellos en Galicia que con 47,6% non acadamos a maioría absoluta, é moi extraño, é dicir, moitos concellos con un porcentaxe menor teñen máis absoluta, bueno, o noso, bueno, pois foi un pouco efecto da lei de Don, non? Ou, por tanto, o resultado foi moi bo, pero, bueno, non quixeron ni dialogar con nós, ninguna forza política das dúas, pese a que o BNG decía que non iba a ter problema a falar con nós, nin quixo falar con nós, e nos encontramos con unha legislatura donde se cumpleu todo o que viñamos dicindo, pese a que nos chamaron mentirosos na campaña electoral, donde tiñamos un alcalde provisional que nos dixemos que se iba a ir, el dixo que onde sacábamos que se iba a ir, foise, estos son feitos consumados, e donde temos unha legislatura moi típica e moi das habituales de Juan Manuel, hasta que se vai Juan Manuel Rey da alcaldía, que era unha alcaldía superpresidencialista, onde tuvo que adaptarse a gobernar cun bipartito. É certo que tuvo que gobernar este período cun bipartito, pero xa estaba nesta fase de prexubilación onde a inactividade era o habitual, co cual xa non lle preocupaba que tuvera un tenente alcalde do BNG porque non había casi ni propostas de goberno. Un goberno de deixadez, non? E automáticamente no momento que se vai, en decembro de 2024, finales do 24, entra Jacobo, que era o seu tenente alcalde, e a cada alcaldía. Que observamos en este tempo? Bueno, como xa creo que comentei algunha vez, no aspecto personal, pois hai unha millor relación personal, porque Juan Manuel levaba todo o campo personal, superaba todas as barreiras, servía de todo cos obxectivos políticos, agora actualmente creo que non, pero no resto seguimos máis ou menos igual. Nos encontramos un goberno absolutamente inactivo, e aí toca as dúas áreas, pero tamén, sobre todo, a alcaldía. A alcaldía está nunha posición moi extraña, que di que cando o tenente alcalde fai algo non comparte, pero claro, é que o decidiu o tenente alcalde. Digo, entón aquí quen é o superior? Xa non sabes quen. Realmente hai unha vicealcaldía. Esta é a realidade, onde son áreas de goberno absolutamente independentes. De feito, un goberno bipartito que non foi capaz de aprobar ningún orzamentos en toda a legislatura. Xa indica como gobernan, non? E por que non son quen de plantexar un proxecto de orzamentos que teñen maioría para sacar en pleno? Pois evidentemente porque cada área, a área do BNG pide máis cartos, entón a área do PSOE non lles quere dar, e estamos nesta trifulca. Estamos máis preocupados dos problemas internos que de gobernar. E que nos atopamos problemas fundamentales. Mira, hoxe unha veciña me decía, están derribando as instalacións de barro para a construción do novo centro de saúde. Deben estar iniciando estes días os primeiros movimentos. Sí. Caldas era prioridade 1. Barro era prioridade 2. Barro e Meis teñen prácticamente o centro de saúde en marcha. Caldas non está ni siquiera en marcha. Asinou o convenio fai un ano e a Consellería está dicindo entrégame o terreno libre de cargas. Non i fixeron nin os trámites rexistrais. Ainda non está a finca. Todavía non foi cedida. Non está a finca, é que non está a finca nin a nombre do Concello en orden no rexistro para poder mandarlle a Xunta. É lamentable, eu comento yo moitas veces a moita xente, cando me atopo con conselleiros e con directores xerais aos que lle estás pedindo cosas para o povo e despois ves como funciona a xestión municipal, tens que pedir disculpas, é dicir, mira, ti fixeches a tua parte que era máis difícil que dotar orzamentariamente desde a Xunta cartos para o Concello, e o alcalde que o único que tiña que facer é entregar e solucionar os papeles para que veñan os cartos de Santiago, resulta que non é quen de facelo. Esta é a realidade. Eu empezo a pensar que non queren que veñan os cartos de Santiago, Eu chego un momento que din, estes señores non queren que veñan investimentos da Xunta. É que non ten outra explicación. O centro de saúde, os accesos ao instituto, se vai inaugurar en breve o instituto, está sin accesos. Asinouse por escrito un convenio onde o Concello se comprometía a facer os accesos ao instituto. Están sin facer. É que non están sin facer, é que non se moveu nin a primeira pedra. Nos acadamos un convenio con Augas de Galicia de 1,5 millón de euros para saneamentos de Paradela 2 e Paradela 3 en Bemil e de Reguengo en Godos, donde a Xunta paga o 80% do investimento, é 1,5 millón de euros, e ainda non teñen os presupostos en Augas de Galicia para que se rematen 5 anos despois. Esta é a xestión municipal. Entón, estamos preocupados das redes sociales, de publicar a foto, de entrar nas polémicas. Estes días en Caldas
tuvemos unha polémica con o teniente alcalde polas festas do Primavera Fest, donde nos implicou nos políticamente, nos en este aspecto non tuvemos nada que ver, foron un grupo de veciños que redactaron un escrito e recolleron firmas, e ellas levaron en man e se identificaron ante o teniente alcalde, e como non lle gusta a historia, o teniente alcalde sacou nota de prensa dicindo que foi o PP o que colleu as firmas e o que anduvo facendo o escrito. Non é que se identificaron os que o fixeron, foron a xunto dele. Pero bueno, entón estamos nestas trifulcas, nestas historias, en vez de estar na xestión. E os veciños están o vendo. Isto é un auténtico caos. Claro, pero son cousas de distintos niveles para o futuro dos veciños de Caldas. Nos orzamentos, cal é, digamos que, a problemática para un concello como Caldas, de 10.000 habitantes, 10.000 veciños que non teñen orzamentos aprobados e que veña prorrogando. A ver, hai moitas problemáticas. Caldas, pese a ser un pobo que está con un motor moi importante, que é o camiño portugués, o camiño xacobeo, que é o motor principal en este momento do noso pobo, é un concello que está caendo en poboación. Está ben comunicado, ten un motor que é o turismo e cae en poboación. A explicación é moi evidente. En Caldas non se desarrolla solo nin para edificacións, nin para uso industrial. Caldas non ten un solo metro cuadrado de solo industrial ordenado. Estou levo dicindo 15 anos, e o que o escoite dirá, pero como é posible? Pois 15 anos despois. Reconhecido tamén pola alcaldía. Non son capaces de... Veigas de Almorzar, que digamos que a zona industrial que está á entrada de Caldas ou na salida hacia Vila García, pero é un suelo que todavía non está consolidado como suelo industrial, eso é certo. Aí hai uns empresarios que están en unha situación complicada por a mala xestión do goberno municipal, dos diferentes gobernos municipais que viñeron sucesivamente. Nos concertamos unha reunión ca Consellera de Medio Ambiente en aquel momento, que era a competente no tema do urbanismo, e ca directora xeral, co Encarna. Tuveron unha reunión cos empresarios, falaron con Medio Ambiente, para ver se facía falta evaluación medioambiental ou non facía falta evaluación medioambiental. E estes empresarios coitaron de primeira man. Se o Concello presenta un proxecto de desarrollo dese suelo na Xunta de Galicia, en 6 meses pode estar listo. 6 meses. Desto fai 6 anos. Non o presentaron. Entón, claro, é imposible. Eu lembro-me moito de que sendo Pero presidente... nin crece a zona, nin é unha situación cómoda para as inversións que hai dos empresarios. É imposible. Eu teño empresarios pola miña profesión, miña actividade profesional, eu teño moitos clientes que neste momento están comprando, por exemplo, varios compraron no polígono de Vilanova, aquí no cruce, na rotonda prácticamente, en Ballón. Compraron Vilanova porque estaban fartos de esperar por Caldas. E que Caldas, Juan Manuel Rei, no 2008, na campaña electoral, no mes de maio, campaña electoral, porque sempre que hai campaña electoral se fan anuncios, na campaña electoral de 2008 anunciou o polígono de Paradela Carracedo. 2008. E ainda está ahora Jacobo, o actual alcalde, anunciando... Acábanos de decir que... Bueno, fai 3 anos Jacobo sacou unha foto dicindo que Zona Franca de Vigo, que é o presidente do Partido Socialista, o presidente provincial, creo que é presidente provincial, o secretario xeral provincial, bueno, como sea, David Regades anunciou que iban a presentar unha previsibilidade. Fixos unha charla en Caldas, non volvemos a saber nada máis. É certo que lle dixeron os empresarios, que xa os puxe un pouco en uñas, que non se iba a ir por la vía da cooperación, que era o que se establecía al principio nese polígono. Ti me entregas o terreno, eu quedome con unha porcentaxe de suelo, doche suelo industrial ordenado, a cambio dese suelo que chegou a coller. Que era como iba a facer Buruesa no seu momento no 2008. Zona Franca dixolle que iba a ir pola vía directamente de expropiación ou mercar a totalidade do terreno, que eles non querían ir con xestión compartida. E os empresarios, algúns propietarios, puxos así un pouco de uñas, non? Pero non se supo nada máis, non se supo. E aquí hai que dotar, non hai que hacer anuncio no periódico, hai que dotar orzamentariamente e poñerse a desenrolar. E esta é a realidade. Entón, Caldas non ten un solo metro cuadrado. Clavo Congelados, unha empresa importante do noso pobo, moi importante en canto á creación de emprego, e sobre todo emprego femenino, está invertindo en Cantabria. Cansouse de esperar polo suelo que necesitaba para ampliar. Está invertindo en Cantabria. É dicir, xa perdemos ese investimento. Está lá. O sea, que esta realidade é un pouco deixado. E a outra anunciada que é a do Pousadoiro, de ampliación do polígono de Vila García que levaría na zona limítrofe con Caldas. Bueno, eso sí que o fan, o que sí, por eso digo, o que sí dedican un esforzo moi importante de tempo e de recursos é a vender fume, non?
Entón, claro, co alcalde de Vilagarcía, o alcalde de Caldas, saliron arriba que decían que os empresarios estaban demandando o suelo, que iban a facer eles o polígono. Bueno, a realidade é que a Xunta de Galicia leva estudiándole fai tempo ese proxecto e vai non poñer a andar a Xunta de Galicia, porque se temos que esperar que poña a andar nin Consorcio de Zona Franca, nin Concello de Villagarcía, nin Concello de Caldas, sería implanteable. Vai non poñer en marcha a Xunta de Galicia, vai ser unha realidade, creo que a corto plazo. Bueno, unha das situacións máis conflictivas que surxiron e de preocupación para a maioría dos veciños foi no anuncio no verán pasado de un proxecto de variante para Caldas que levantou os veciños e os puxo de manifestación ao frente e en contra desa variante. Con independencia de que todo eso xa máis ou menos a audiencia o ten e os veciños o saben, o pasado día 18, é dicir, fai 9 días, había un pleno, estuvo o alcalde aquí o día anterior e o miércoles siguiente, miércoles 18 deste mes, un pleno para solicitar por escrito a anulación ao Ministerio. Que hai desto? Descríbanos o pleno. A ver, vamos a ver, o pleno nos non quixemos, nos quixemos en todo momento apoiar as plataformas. Aquí os que realmente hai que aplaudirlle todo o traballo realizado, sobre todo son as plataformas. Esas son as que conseguiron que... Plataformas veciñais. As plataformas de veciños afectados. Sobre todo, bueno, moitos de Godos, porque Godos estaba afectado por todas as variantes, Godos era a parroquia máis afectada, pero todos, Bemil, Santa María e Sallar, todos se mobilizaron a unha, e ademais un ambiente de colaboración e de traballo intenso, moi duro, que hai que agradecer, son os verdadeiros motores deste tema. Bueno, a realidade é que isto é unha historia tamén surrealista de todas as que nos tocan vivir actualmente. É dicir, aquí ven o secretario xeral do Partido Socialista de Galicia, reúnese que as plataformas e dille que é o representante do goberno en Galicia. Non sei para que temos delegado do goberno a salario, nin para que temos o delegado do goberno en nómina. Se o secretario xeral do PSDG é o representante do goberno, será do Partido Socialista en Galicia, non do goberno. Pero así o comentou. E a nosa sorpresa ven, cando nos presentamos, nos fomos da man das plataformas presentando unha moción na Diputación de Pontevedra, despois iba ir ao Parlamento de Galicia, o Partido Popular foi o único partido que o fixo, e despois íbamos ir a Madrid, ao Senado. Dixémoslle, vos decídenos como vos interesa que vayamos programando as diferentes debates. Entón, dixeron, bueno, primeiro íbamos ir por rango de superioridade, primeiro a Diputación de Pontevedra. Levámoslo, aprobouse por unanimidade polas tres forzas políticas, estar en contra da obra. Despois levámoslo ao Parlamento de Galicia. O día que o grupo parlamentario do Partido Popular, Alberto Pazos, o seu voceiro, que teño que agradecer a súa sempre colaboración en estos asuntos, decide que se incorpore no orden do día, porque cada grupo partido político, cando se reúne a mesa, propón os asuntos que se van debatir no pleno. Cando propón que vaya ese tema da variante de Caldas, esa mesma tarde, iso foi pola mañán, esa mesma tarde aparece Besteiro en Caldas. Casualidades da vida. Bueno. Casualidades. Entón, ben Besteiro a Caldas e lle di que el conseguiu, que pode dicir o nombre do goberno, que el conseguiu que isto se paralice. Entón, bueno, nós quedamos asustados, porque o normal é que o anunciara o delegado do goberno, o jefe o seu delegado, ou incluso carreteras. Pero non el. Entón, bueno, anuncio. Entón, automáticamente convocan unha reunión ás plataformas e o Partido Socialista, que as plataformas sempre pediron que fóramos da man, e nós que consideramos que era fundamental. E pedimos estar en esa reunión co delegado do goberno en Coruña, non nos deixaron estar. Pedímoslo incluso por escrito. Queremos estar ese mércores en Coruña, e non nos deixaron ir. Así lo explicamos ás plataformas, mira, vos veredes. Non é que non vayamos, é que non nos convidan. E chegaron a Coruña e o delegado do goberno lle dá un texto de, mira, aprobade isto no pleno, que eu creo que con isto queda resolto. É que xa habíamos aprobado unha moción do Partido Popular por unanimidade, solicitando que se paralizara todo, se archivara. Bueno, eu creo que é para darlle a baza de que se lucira, de que conseguiu o alcalde algo, e tal, cando non na realidade. Estaba tan transcrita a proposta ao pleno que incluso iba en castelán, que non son sempre as mocións van en galego, iba en castelán. Bueno, o pleno foi un pleno de agradecemento aos veciños, un pleno tal. Ora, nós estamos esperando a publicación no BOE, nós non vamos a esperar, non vamos a dar este tema por finiquitado mentre non se publica no BOE. Pero, bueno, por certo, nos gustaría que se publicara no BOE o archivo deste proxecto e se publique no BOE o inicio do estudio, en serio, dunha variante oeste a Caldas de Reis, na liña do que nos propuxemos no 2008 por acordo unánime do pleno, que non afecta ningunha parroquia, nin causa danos. No 2007-2008, ahora sí que me falla, pero sí que hubo un acordo daquela, había 4 forzas políticas no Concello de Caldas que solicitastedes unánimemente, que solicitaron por unanimidade unha variante, un proxecto de variante. Ese proxecto, o Partido Popular estarían de acordo con él.
Sí, nos mantémolo. É dicir, é un proxecto que, para que nos entendamos, na zona de Arcos da Condesa Santa María. 8 anos. Sí, na zona de Arcos da Condesa Santa María prácticamente enlaza con o nudo actual, o sea, non se mete para nada Arcos, enlaza o nudo actual, sale prácticamente de frente non, porque hai unha subestación, pero prácticamente adosada a subestación, vai, o traxecto iría prácticamente polo embaixo do río Chaín, e despois xa se mete por un lado a ladeira de Portas hacia Paraíso, e cruza e desembocaría xustamente en frente da área da planta de Clum, de Clesa, da antigua Clesa. Ali desembocaría. Entón, non pasaría nin a Godos, nin a Sallar, o sea, bueno, toca ali algunhas fincas de Sallar que están do lado do río, e B1000, pero non afecta ninguna vivienda, non afecta absolutamente nada. Ese era o trazado, e é un enlace natural ca P9, porque o que pretendía o Ministerio era que os que veñan da estrada se vayan prácticamente a Godos para despois vir para atrás a Sallar para coller a P9. Se salen en Clesa, hai que andar, pois eso, prácticamente 400 metros e se colle a P9, sin ir para atrás nin para adelante. Correcto. Entón, eso é o que propoñemos. Bueno, por suposto, tamén estamos exigindo desde fai moito tempo que se complete o nudo de Carracedo, que consideramos que eso tamén nos axudaría. A conexión, a doble conexión coa P9. Carracedo foi diseñada no seu día únicamente para darlle entrada e saída a xente que ven do Barbanza e que vai para o sur. Claro. Tanto a que vai como a que ven de Vigo e quere salir para Rianxo. Bueno, pois esa idea inicial era boa, pero ahora fai falta completar o nudo para aqueles que vamos para Santiago dende Caldas. Que hai que ir a Clesa. Hai que ir a Clesa, o que tal. Evitaría, descongestionaría xa a Nacional 640 de forma natural. Claro. Bueno, pediríamos a gratuidade do tramo urbano. Caldas sería o único concello que ten un tramo no mesmo término municipal de pago, que é o de Sallar Carracedo. Esa é a pretensión. Pero, bueno, agradecer as plataformas, sobre todo, e a xente, os veciños que estuveron moi proactivos e foi a clave. Nos levantamos a lebre, que eles o que querían é que isto se fora polo silencio administrativo. Nos fomos quen decir expoñede aos veciños, e despois que decidan eles se o tema causa danos ou non causa danos. Nos creemos que sí, pero a mellor somos uns exagerados. Expoñede-o. E foi cando se non conta que casi os comen. Bueno, digamos que neste punto, por definirlo de alguna maneira, parece que está desbotado esa variante, non? Ese proxecto. Hombre, aparentemente sí, non? Porque hai información verbal, o que non hai confirmación por escrito. No, por escrito non hai nada. Nos ahora estamos pedindo que se nos trade por escrito, que se publique no BOE, como se publicou o proxecto, o desistimento. Vamos, ahora se o Goberno de España, é certo que o Goberno de España, bueno, o delegado do Goberno se pronunciou, pero é certo que o Goberno de España prácticamente está implicado en este asunto dicindo que se desestimou. Queremos verlo no BOE, pero vamos, sería un escándalo que decidirá seguir para diante, un escándalo, sería un escándalo, entón sí que xa sería terrible. Como temos as parroquias? E despois das chuvias, que decía o alcalde a semana pasada, ou hai 2 semanas, perdón, que xa estaban salindo a maquinaria e os equipos a facer limpeza, reposición, reparación e todo isto. Bueno, vamos a ver, o inverno foi un inverno duro, somos conscientes, nós somos unhas persoas, somos un grupo político que sobre todo apelamos ao sentidiño, a sensatez, e por lo tanto non montamos nin magnificamos cousas que non corresponden. É dicir, o inverno foi duro, eso non o vamos a negar. Ahora, os vieiros do noso concello estaban abandonados xa antes deste inverno e ora está en un estado extremo. Nós temos un reportaxe fotográfico que nos aportaron os nosos representantes en cada unha das parroquias dos vieiros e algúns vieiros, xa digo, que levanse prácticamente 2 anos xa en un estado lamentable. Este inverno profundizaron máis. Vamos a ver, o inverno foi duro, pero se os vieiros estuveran en bo estado, a repercusión sobre eles sería bastante inferior. Se ti xa tes unhas fochancas antes de que entre este inverno, despois do inverno, como comprenderás, se multiplican por 7. Esta é a realidade. Entón, bueno, temos problemas graves en Godos, temos problemas graves en San Clemente, bueno, casi todas as parroquias teñen... O camiño portugués, o tramo no término municipal, como está? O tramo no término municipal, o tramo que causa máis prexuicio aos veciños, falamos ahora en parte dos veciños, é o tramo de Arcos da Condesa, porque hai viviendas no entorno do camiño, non? Entón, nós o que conseguimos, nos lo pideu o alcalde da entidade local menor en este momento, non me chamou, co cual eu teño boa relación, me sorprendeu despois que dixera, despois de diversas presións, non hubo ninguna presión, me chamou e me dixo, Fernando, aí hai un proxecto que firmou Juan Manuel fai 8 anos para acondicionar ese vial de forma definitiva. Ten un informe favorable de patrimonio. Está todo listo. 8 anos. 8 anos. Non se dotaron orzamentariamente. Dixo os veciños na pasada campaña electoral, non, na anterior campaña electoral, non esta última, na anterior, díxolle que se iba a facer nesa legislatura. Estamos xa na segunda legislatura desa, non? Entón, a mí cando me chama o presidente da Cámara, me dixo, Fernando, esta obra sigue aí no queixón, se faz o favor, polo menos, podes falar con mantenimiento, a ver tal. E, bueno, eu teño unha boa relación ca xente do mantenimiento do camiño,
aínda que xa digo, é un tramo urbano que é responsabilidade municipal, falei con mantenimento do camiño, e pese a que tiña unha demanda de actuacións moi importante, porque o camiño tamén sufreu os daños deste inverno, pois viñeron a facer unha actuación de volver a reafirmar, compactar e tal. E agora está bastante practicable. En general está bastante ben. Hai tramos, o tramo urbano, por exemplo, un tramo da calle Real está en un estado bastante lamentable, se vai a reformar unha parte ahora con os fondos do plan extra da Diputación, pero o tramo tamén da salida na zona parroquia de Bemil tamén ten bastante marxe de mellora. Hai tramos, o camiño témolo moi abandonado, e sobre todo un tramo que está en un estado absolutamente calamitoso, tamén de responsabilidade municipal, que é o tramo porque ese tramo está incluso en unha parte del asfaltado, e íbase facer por aí o saneamento, desde o Alto do Pazo hasta o Casa Cuartel da Guardia Civil. Eso é lamentable, xa caeron varios peregrinos, eso é algo impresentable. Nos dixeron que non queren facer nada porque, como se vai a facer o saneamento por aí, que non queren tocalo. Pero Caldas é cabeceira de comarca e, aparte, fin de etapa. E, lóxicamente, pois hai 1000 e pico de camas turísticas para acoller os camiñantes, os peregrinos, non? Entón, quero dicir que eso non se manteña sendo un dos motores de dinamismo anual, e co que ven o ano que ven, que ano Xacobeo, o ano santo, pois é un pouco... O goberno municipal sempre dixo que, claro, non pode ir contra a corriente, de que estaba moi orgulloso do camiño, de que era un motor fundamental, pero nunca o cuidaron. Esta é a realidade, nunca se cuidou. É dicir, cando ti escolles o anterior alcalde nesta legislatura xa, dicir que en Caldas temos 1400 camas legales, máis as outras, e o di un alcalde, xa te podes a temblar. Se un máximo representante municipal presume de que hai camas ilegales, xa te podes a temblar. Esa frase está aí, que máis fixos en un medio, e é pública. Non se coida o camiño, non se coida no seu entorno. Bueno, agora tamén temos un bipartito co BNG que nunca creía moito no camiño. O BNG se posicionou moito a nivel autonómico de que isto, como ten un ámbito, ao principio, sobre todo, hai un volumen importante de componente religiosa. O BNG, todo o que teña algo que ver con a religión católica, pois salen xesar pullidos, ponse rapidamente nervioso. De feito, bueno, o polémica que hai en Caldas... Sí, que quería preguntar despois un pouquiño. Entón non se coida, o camiño non se está coidando. Xa. Esa é a realidade. Pero porque lle toca a área nacionalista ou...? No, eu creo que non se cuidou tampouco na época de Juan Manuel Rey, é dicir, nunca se cuidou. Nós creo que o camiño merecía telo moito mellor estado, con maior reconocimiento. Non temos un tramo tan complicado de facer un mantenimento municipal. É un tramo longo, pero non é un tramo tan complicado, pero nunca se cuidou. Estamos xa estamos hoxe xe martes de pasión, non? E de sacrificio. Que pasa, como se espera a Semana Santa, que en Caldas se celebra e se xunta ca festa da primavera, pero que non sei se isto ten que ser complementario ou ten que ser excluyente, ou sin querer se arrima máis a asco a un lado que a outro. No, nos queremos deixar clara a postura porque... Por que vos acusan ao Partido Popular de estar detrás das firmas para... Bueno, pois por un tema de votos, nada máis. Non ten ningún soporte. Hai militantes do noso partido que asinaron ese escrito que non ten nada que ver, que non di que non se faga o festival, di que como os abaixo asinantes o que propoñen é que se busquen fechas para que todo datas para que todo poida encaixar e que se poidan facer todo pois de unha maneira coordinada. É o que pide, non vai nadie contra o festival, nadie foi contra este festival. Pasa que sale o vítima e di primeiro que o goberno, que non é certo, que sería a área da tenencia de alcaldía, non o goberno, que o goberno municipal critica o Partido Popular que anduvera recollendo firmas, algo absolutamente tal, e que presentaron o escrito. Decir, hubo unha serie de veciños que se manifestaron a súa preocupación, están recollendo firmas, non estamos en contra dese festival, fixos o ano pasado e nunca houve ningún problema. Pero o ano pasado se había feito na Carballeira e agora vai a Tafona. No, o ano pasado fixos na Tafona tamén. Xa na Tafona. Na Carballeira xa levan anos sin facerse porque non permite patrimonio natural meter un tráiler de 60 toneladas, que é o que leva Panorama. Porque aquí é un festival montado en torno ao Panorama, basicamente, que, bueno, a mí parece ben. Pero o ano pasado fixos en abril e non coincidiron cas festas. E non pasou nada e se mellorou. Claro, é dicir, é que non ten ningún sentido. Bueno, como nos esperamos? Pois mira, eu onte, por exemplo, que eu salgo todos os días... Porque para a hostelería e para o comercio serían dúas datas. A restauración onte estaba... Mentras que así é unha sola, non? A restauración onte xa estaba a tope. Claro. A tope. A Semana Santa solo polo camiño.
Claro, e a As Semana Santa. vacacións da xente de Caldas que retornan esta semana, máis o camiño que está a tope en Semana Santa, sempre está a E o tope. atractivo dos balnearios, que tamén lle quero preguntar que pasa cas pozas. Bueno, eso Xa é- teñen agua ou non? A Tenencia de Alcaldía sacou unha concurso e dixo que as abrían 2 meses no 24. Bueno, pero ainda non chegou. Sí, sí. Pero bueno, adxudicouna, de feito, a explotación. Caldas está a tope, e nos vamos a topar con un concello, con un pobo, con Cascurbán e todo o concello, con moitísimo volumen de peregrinos, con unhas actividades de Semana Santa que tamén atrae xente, con un festival musical metido no centro do casco urbán que limita o aparcadoiro, porque todo donde se fai o festival Bloquea. se saca o aparcadoiro, e cun campeonato de primeiro nivel internacional no campo das corticeiras de rapaces. O Caldas organiza un campeonato de primeiro nivel internacional. O sea, todo xunto. Todo xunto. Entón, claro, esa é, digo eu, a ver o que vai a pasar. Porque aquí cada vez que se fai un festival na piscina ou se fai unha festival tal, ou digo, perdón, un concurso na piscina ou hai un campeonato, a hostelería notase que lle repunta porque veñen moitas familias. Claro. Pois ahora mezclemos todo. Ahora metamos fútbol, metamos Semana Santa, Sí, pero metamos peregrinos, Pero e que metamos... vamos todo en 4 días. Claro, así está. E logo despois, Así está, esta é a realidade. O que non entendo é, se este festival se está movendo nunhas datas e non hai ningún problema, pois non entendo para que se move noutras datas, pero bueno, é o habitual. bueno, a Diputación Investimentos, si antes falábamos das parroquias do casco urbano de Caldas que vai a ter, bueno, pois unhas obras importantes, non? A ver, os cartos Moi breve que os estamos... cartos que veñen do plan extra destos anos son os que están permitindolle a Caldas avanzar algo en investimentos. É dicir, se non é polos cartos da Diputación e por estes programas, Caldas non avanzaba. Se vai facer a ampliación das corticeiras con cartos do plan extra deportivo da Diputación de Pontevedra. Se fixo a reforma dos vestuarios integrales do pabellón con cartos, son as dúas únicas investimentos deportivos están feitos con cartos da Diputación. E na reforma urbana, a reforma do Campo da Torre e a reforma da Capela de San Roque se van a facer con 2 plans extras da Diputación. E o saneamento no rural, os poucos que se están movendo, que nos queda saneamento, son Diputación. Nos quedaba saneamento, pero saneamento todavía faltan... A inmensa E maioría. abastecemento de auga, e aí non se lle pode... Aquí o Partido Socialista non lle pode botar a culpa ao PP, non? Eu creo que é evidente. O abastecemento de Digo agua... porque leva gobernando desde a democracia, toda a democracia, vamos. Sí, o Partido Popular en Caldas solo ganamos dous procesos electorais, que foi este último e outro anterior. Pero non gobernamos por as coalicións. Claro. Sempre gobernou o Partido Socialista, a veces con coalición con Benega. Nos parques municipais de Caldas de Reis, no Brán, estamos deixándolos morrer porque non hai auga para regar, porque a planta de tratamento de auga potable está ao límite. E temos peregrinos. Vai chegar un momento que un Brán vai a colapsar. Así o informa o Servicio Municipal. Vostedes avisaron xa fai uns días de que había risco de que se poideran perder casi 245 ou 250.000 euros no proxecto de mellora da Carballeira de Caldas, porque lóxicamente son programas europeos que teñen uns plazos. Claro. Que hai desto? A ver, aprobouse en pleno, un pleno extraordinario que se convocou a correr, co informe negativo de intervención, porque o interventor tamén entende que vamos a ir moi pillados, e que ademais o que di o informe de intervención é non é só que vayamos moi pillados para xustificalo, é que ainda por riba, se non perdemos, este Concello non ten presuposto suficiente para cubrir esa obra. Non temos capacidade económica para cubrir esa obra, que tampouco é unha obra tan elevada, para que nos fagamos unha idea de como estamos de tensión, non? Son 250.000 euros. Entonces, cal é o problema? Que estamos na fase de adxudicación, estamos en abril, ten que estar xustificado o 31 de maio. Xa con prórroga. Sí, Xa está prórroga quedan concedida. 2 meses. Quedan 2 meses e non está adxudicada. E hai que executala. Que sabe da xestión ou da posible xestión ou da futura xestión do asilo? A ver, é un tema que a nos preocupa profundamente. Nos estuvemos falando co personal do centro, estuvemos falando ca dirección do centro. Aquí hai un problema exclusivamente de vocacións, é dicir, non hai monxas en este momento para dirixir, e isto é casi unha empresa xa moi potente, porque están falando de casi 40 empregados, hai que pagar 40 nóminas todos os meses, e unha señora ou dúas señoras que queden de orde religiosa con 80 anos de edad, como comprenderemos, solamente... E hai sobre uns 170 beneficiarios, claro, non? No, 70 casi 80 beneficiarios. 80, sí.
Entón, nós o que lle dicimos ao alcalde que se mova, é dicir, lle anunciaron a Juan Manuel Rey no 24 e hasta o día de hoxe non se fixo absolutamente nada. Teñen que poñerse a traballar en serio porque isto vai a ser un tema que ven de forma inminente porque non son capaces de xestionar elas directamente xa ese centro de ancianos. Un centro que leva 130 anos funcionando en Caldas. Sí, é onde hai unha implicación municipal moi importante porque o terreno municipal, porque os veciños aportaron cartos para reformar ese edificio, é dicir, a xente de Caldas teñe moito cariño a ese centro. Sin duda. Ten un minutiño para decir o que vostede queira o que eu non lle din preguntado, señor Pérez. Os veciños de Caldas están vendo claramente, o que teño que decir é que os veciños de Caldas están vendo claramente o que nos dixemos nas eleccións do ano de fai 3 anos, non? Que esta legislatura o alcalde se presentaba simplemente porque consideraban que se non se presentaba o alcalde podía ser unha debacle electoral. Foi unha debacle electoral presentándose o alcalde igual. E o que estamos vendo é que estamos perdendo unha legislatura máis, e non é a primeira, unha máis, non? Aqueles proxectos importantes, falamos das chapozas, como chamamos nós, que están sin abrir, falamos da farbanza de Segade, que adquirimos un terreno, un inmueble, están ali deixados da man de Dios. Falamos de cantidad de proxectos que se vendían a bombo e platillo, o suelo industrial, e Caldas está absolutamente parado. Se esta vez, se agora, despois de tantos anos, os veciños non nos están vendo, entón é cando nos preocuparía. Eu creo que se o están vendo, nos están transmitindo a súa profunda preocupación, e eu creo que hai un ánimo de que se rompa con este pasotismo, con esta deixación de funcións no 27, e eu creo que vai ser un tema que vai estar encima da mesa. Eu creo que se está acabando o tempo, eles sábeno, están moi nerviosos, tanto o PNG como o PSOE, e, polo tanto, non vemos marxen de reacción, é que non hai marxen de reacción, non o vemos. Señor Pérez, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Bueno, lle damos a boa noite e moitas gracias e lle desexamos unha boa Semana Santa. Gracias a vostedes por convidarme. Moitas gracias. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos con Fernando Pérez, portavoz do Partido Popular no Concello de Caldas, con Luís Oujo, alcalde de Porto do Son, e con Marta Villaverde, conselleira do Mar. E a todos, moitísimas gracias por estar aí. Feliz Semana Santa, felices Pascuas e hasta a semana que ven, que esperemos que sexa máis e mellor se é posible. Moitas gracias, boa noite, adiós.